Ola, e benvides á 7ª edición do Tico Diario, o informativo do Servicio de Audiovisuais da Deputación, un informativo diferente e con protagonistas que vos resultarán familiares. É mércores 13 de marzo e comenzamos coa noticia da semana, da man do noso compañeiro Mohamed Esaibi. Bos días, Mohamed, que nos traes hoxe? Bons días, Deli. Imos comezar co prazo falando da primeira alcaldesa que foi que foi da nosa provincia, en concreto do concello de Mondoñedo no ano 1897. Chamase Emma Valcare. Estivemos con ela para contarnos a súa historia. Emma Valcarce ábrenos as portas da súa casa en Mondoñedo para lembrar un tempo político pioneiro para a muller cando estamos a piques de cumprir 40 anos das primeiras eleccións municipais na democracia. Foi a primeira alcaldesa da historia en Mondoñedo e na provincia de Lugo. Era o 1987 e lembra os seus inicios coa mesma vitalidade que aos seus 92 anos aínda demostra ter. Al principio me costou tanto trabajo aceptarlo que me marché a Benidorm, donde estaban unos hermanos míos, y les dije, vengo aquí para olvidarme de lo que hice. Y después, pues mira, ya empecé en el ayuntamiento, ya tuvimos mayoría, no mayoría absoluta, sino mayoría relativa, cuando nos presentamos, y yo vi que la gente de los alrededores de Mondoñedo, pues me aceptaba de buen grado. Por aquel entón sorprendía unha muller ao fronte dunha alcaldía. Agora estamos ante a legislatura da historia con máis alcaldesas lucenses, 10 en total. Delas, 4 lideran na Mariña os concellos de Viveiro, Lourenzá, Trabada e Mondoñedo. Presentarte tú como alcaldesa, a todo o mundo le chamaba a atención. Hoy se presentan como alcaldesas e eu estou encantada de ver como son recibidas e como actúan. Amiga de personaxes relevantes da época, como o ilustre Álvaro Cunqueiro, a quen podemos ver nesta foto na súa boda. Yo tengo comido aquí en esta misma habitación donde estamos, que antiguamente era un comedor, una mesa grande, tengo comido con Álvaro Cunqueiro. Foi tamén pioneira na ensinanza, onde a súa nai Elena Pestaña traballou como secretaria magisterio. Elas, di, foron as que romperon o teito de cristal. Había unas cuantas que fueron realmente máis pioneras que nosotros. Polifacética e líder aínda na súa familia, como destacan os seus, Emma Valcarce é unha desas mulleres que nos abriron un camiño que agora nos toca a nos seguir percorrendo. Pois aí queda a noticia desta semana. Trasladámonos en Cervantes. Ali está a nosa compañeira Alicia Pedride. Alicia, hola, por que estás hoxe aí? Ola a todos e a todas, pois veredes, atópome no Concello de Cervantes, no corazón dos Ancares. Estamos na estrea da curta Quijano o burro da escola, que foi elaborada polos alumnos do colexio e o director Oliver Laxe. A presentación foi todo un éxito, como poderedes comprobar na seguinte reportaxe. No Colexio de Cervantes, como no mesmo Hollywood, organizaron unha gala por todo o alto. O motivo? A estrea da curta Quijano o burro da escola. E como non podía ser doutro xeito, os actores, os alumnos de infantil e primaria do centro e o director, o multipremiado Oliver Laxe, posaron no fotocol antes da proxección nun ateigado salón de actos. E é que ninguén en Cervantes se quixo perder a estrea deste filme promovido pola AMPA do centro. Un proxecto que arrancou hai 2 anos nunhas xornadas forestais, as que acudiu o cineasta o que lle propuxeron que fixese algo cos nenos. Le encantou a idea, entonces decidimos que lo máis chulo era que os niños viran como se podía, como se rodaba unha película. E chegou o momento máis agardado. Están mirando para as moscas. Non se entera de nada. Como que non? Como se vai enterar? É unha burra. A curta duns 7 minutos de duración é o resultado dun proxecto colectivo guionizado entre os rapaces e Oliver Laxe e que contou ca colaboración do Servicio de Audiovisuais da Deputación. A búsqueda non era que fose un obradoiro formativo, nin acabar con algo
cuantitativo, sino más bien cualitativo, de pasar un momento bon, de estimularnos creativamente uns aos outros. Os alumnos do ciclo de realización e producción pues fixeron un pouco a grabación da curtametraxe que guionizou Oliver e os rapaces de aquí do colexio, e fixeron eles un pouco toda a labor tamén de montaxe. Os nenos foron os que tiveron a idea de facer protagonista da curta o burro Quijano. E que mellor que eles para resumirnos o argumento. Era un burro que lo teníamos como un alumno, pero los profesores decían que causaba muchos trastornos y querían que lo quitáramos, pero al final todos nos reunimos las payozas para que no lo quitáramos. Entra en plano, empieza a mirar. ¿Y qué les parece la experiencia? Bien, porque fue divertido todo, o de burro todo. Meter o burro en la clase. ¿Y lo más difícil? Lo más difícil, pues aprendes los guiones. A veces decíamos los que nos parecía. Ao éxito da iniciativa contribuiu a Deputación co seu apoio. Que boa pinta ten esa curta. A ver cando podemos vela. Sigamos con o noso informativo. Chegamos agora á Ticuenquisa. Ola, benvidos a todos e a todas. Como ben podedes observar, estou bastante rodeada de compañeiros. Voulles preguntar cal é a súa ficción favorita e por qué. Imos comezar por Ainara. Ola, Ainara, cal é a túa ficción favorita? Baile. E por qué? Porque gustame ir a moitos festivais e que aplauda a xente e que nos vea. Vale, moitas grazas, Ainara. Imos seguir ca seguinte candidata que é Lucía. Cal é a túa ficción favorita? Ballet. E por qué? Porque me gusta facer novos amigos e me atrae o tipo de baile. Vale, imos ca seguinte candidata que é Uxía. Cal é a túa ficción favorita? A natación. E por qué? Porque encántame auga e facer novos amigos. Imos ca seguinte candidata que é Claudia. Cal é a túa ficción favorita? Baloncesto. E por qué? Porque gusta, é o meu deporte favorito e gústame xogalo. Bueno, pois hasta aquí este reportaxe. Verémonos na seguinte. Ata aquí a actualidade. Así despedimos hoxe este Tico Diario. Moitas grazas aos participantes do CPR Cervantes de Lugo pola súa colaboración, así como a todos os que fixeron posible este programa. Imos agora coa información do tempo. Moi bons días. Comenzamos a xornada de hoxe con unha borrasca grande que afecta toda a Europa, como podedes ver no satélite de Meteosat. Bueno, por Galicia, pois hai de todo, choivas, bueno, sol, néboa. Despois por Lugo, pois hai tamén de todo, sol, eso. Bueno, espero que disfrutedes desta xornada e adeus.